tarde, Juan, que tal? Boa tarde a todos, a todas. Son as 4 da tarde, estamos en directo aquí fora do estudio, en Ordes, luce o sol, como en todo Galicia. Aquí márcanos 26 grados. E que fixemos nós, sabendo 26 grados, pois puñemos dúas persoas a cocer. Están aquí na cama, mira para aquí. Galeano e Mucha, moi boa tarde. Buenas tardes. Como boa tarde? Estades dormindo. Tens que facer que estades dormindo. Normal. Claro. Veña, facede que estades dormindo, vale? Estamos na incubadora. Están dormindo aquí en plena rúa, unha temperatura maravillosa. Por qué? Porque países máis adelantados que o noso, como son, ou din que son, que é Suecia, hai xente ali que fai o que chaman vacacións de sono, ou vacacións de almofada, que é ir de vacacións a dormir, a recuperar horas de sono. Por qué? Porque dormir é das cousas máis importantes para a nosa saúde. Algún experto dixo recentemente que se non durmes, se durmes menos de 7 horas, estálo pagando ca túa saúde. Por eso, Galeano e Mucha están aquí facendo vacacións de sono, ao calor, cocéndose, aquí a 30 graus, seu pijama. Galeano ainda leva a camiseta de inverno, a camiseta por debaixo. Que tal? Como estades? Estamos ben, moi Sí. ben. Aquí é o caloriño. Vos dormides ben, normalmente? De maravilla. Se te dixo cantas Sí. a dormir, vos quedas parvo. Dime esta noite cantas. Mira, fomos para a cama ás 9 da mañá, ou da noite. Ás 9 da noite? Ás 9 da noite. Vale. Eu fun ao baño, serían as 2 da mañán. E hasta as 6:30 dormín. Pero entón, que dormiche? Hasta as 2 dormiche? Sí, e despois fun ao baño, O fun sea, a dormiche dormir. 4 a 4, 8. E durmo moito, nós dormimos moi ben. Viste? Cuidado, aquí pega, E non estorbamos. E tú tamén, Galeano, dormes ben? Eu non. Eu ás 3 da mañá xa non durmo máis. Afectouvos o cambio de hora de onte? Nada. A mí non. Pero sabes que se cambiou a hora, non? Sí, sí, sí. Pero eu non miro reloj. Vale, pero as 2 foron as 3. Ahora que hora é? Ahora son as 4 menos... No, menos Ahora 5. son as 4 menos 10. Pola bella. Serían as 3 menos 10. Menos 10. Efectivamente. Podedes quitar o antiface, se queredes. Si estades cómodos así. Bos días. Fai calor, Hola. No. Que vos parece esto do turismo de ir descansar e dormir? Gústavos? Ese va de vacacións non vou para dormir, vou para pasalo ben, e non para dormir. Claro, ese é o problema. Por eso está unha novidade, porque a maioría de xente vai de vacacións a facer cousas. Madrugas máis que traballando. Efectivamente. E así imos de vacacións, imos dormir así. Pero chamanlle así, estamos vacacións de sono, vacacións de dormir. Ir Eu solo a non. dormir. Eu non, eu dormir, dormo na casa. E xa en camas separadas, claro, pois senón No, metes todo moi delicioso. xuntiños. Verdad? Onde vai? Já non te vi. Que tal está, Galeano? Cantas horas dormides o día vos? Non dormimos, eu ao menos. Mucha di durmo- 8 ou 9? Eu máis. Máis de 8? Bueno, Ai, fantástico. máis. Ti, Galeano? Vale. Eu non dormo tanto. Eu ás 9 e ás 3 da mañá, por aí, levanto-me ao baño, vou dar unha mexada así, xa non durmo máis. Galeano díxome que se Xa non durmo Galeano levántase para mexar 4 veces na noite. Polo menos. Claro, pois ollo porque din os expertos que todo o que baixe de dormir 7 horas é perxudicial para a saúde. Pois eu teño boa salud que dormo ben. Galeano levántase 2 veces para mexar e 2 para molestar. Sí ou non? Aí, ten razón. E por dice que non dorme, tú velo dormindo toda a Claro. noite. Non había mellor cousa daquela era a vacinilla debaixo da cama. Se non había que ir ao baño, para. Eu acordo tamén, Galeano. Non. A ver, aínda existen, pero claro, tampouco No, queda moi no, ben no. facer iso. Había casas que había que botar a vacinilla fora do resto de noite. E botaba a lechuga. A mí a lavacería parecíame ben. A mí que me parecía raro é que se metera debaixo da cama. Claro. Home, porque si saes de noite e metes un pé aí... No, pero digo que igual tiña que estar noutro Non había outro sitio para No poñela. cuarto. Moi ben. Va que non sabe como lle chaman os portugueses. Como? Isto é de verdade ou é un chiste? Non. Dixen a meu cuñado que morreu, era portugués, e dixen, para foder. Na vacinilla, despois lavaban e metían na mesita. Entón ves, na mesilla de noite había Sí, tamén sí, sitio verdade, para a sí. vacerilla. chamáballe o garaxe da taza de facer a merda. Que bonitas palabras, De logo que sí. Entendes? O garaxe onde puñín ali era Sí, o sí, garaxe sí. da taza de facela. E meu cuñado dicía, ti queres foder garaxe? Pues non, é bom. Bueno, pues aquí estamos dormindo. Sí, vámonos deixar un ratillo máis aquí a Non Galeano é Mucha. sexta, en vacacións de sono. Señora, de verán. bótenos un refresco abaixo. Tápate. Bueno, pois traémoslle tamén un refresco, que recuperen as horas de sono. O certo é que este cambio de hora a algúns nos ten un pouco tolos,